A Cerga reclama un reparto de cupos para Coidar o Caladoiro. O Xurelo está a desaparecer das augas galegas, algo que a asociación lamenta e pon o foco en acción dos pescadores. Logo de salvar durante varios anos a actividade da flota do cerco galego, o futuro do Xurelo está no aire. Na actualidade, os cerqueiros apenas poden capturar esta especie que está a diminuir a súa presencia en augas galegas. Xurelo acabouse. Xurelo a mellor dache un día nunha pedra, un barco pode ter 30 ou 40 mil kilos, meteos a bordo, tiros en terra e se acabou. Pero antes non, porque antes o barco iba, collía 9 ou 10 mil, ou 6 mil ou 7 mil, facía 7 ou 8 mil euros e viñase para casa e outro día ainda podía ir outro xa. Ahora eso se acaba. Como non se poña o cupo a xurelos, isto se acaba. Van quedar, e logo outro día na prensa, viña no periódico que aquí xa hai dous barcos amarrados en Portosín. Está ali na prensa, mas falaron os armadores. Sabes por culpa de quen é, se amarraron eses barcos? Por culpa dos que non lle chega o mundo enteiro. Que afirma que se chegou a esta situación pola acción dos pescadores que queren vía libre á hora de sair a faenar. Queren traballar 7 días de mar, sempre os mesmos. Non vos vou a dizer quen son, porque de súa periódico lá atrás, e sabedes quen son. Sempre os mesmos. Bueno, pois antes, ibas á Xunta, explicabas estas cousas, e dí, vamos poñer isto arriba da mesa e a traballar. Pero agora non hai nada, eu agora non vexo nada. Que agora fomos a Europa, trouxemos ese escrito de Europa, que non lo mandou, por cierto, nun mes. Despois en Madrid tardaron 2 meses en firmalo, e agora aquí, mira que foi as Navidades do ano pasado, As Navidades do ano pasado, cando veu o escrito. Bueno, pois agora o caladero está, e van quedar barcos, que é unha pena, porque mira o barco que se marcha, non vuelve, Blanco reafirma a proposta de contar con cupos para regular as pesqueiras e non esgotar o recurso, algo non compartido por outras asociacións do Cerco de Galicia. Outro día escoitei-vos aquí nesta emisora a Gonzalo, a Talo, o de Xarqueiro Galego, dicir que hai que ir aos cupos. E logo, porque non o dixai 4 anos, xa? Porque eles, a súa asociación, manda escritos a Madrid que o cupo está ben como está. O outro día ainda tuveron unha reunión con partido político para deixar todo como está, porque a mí tamén me pasan as notas. O sea, que aquí vense a televisión falar unha cousa para que se escoiten aquí 3 ou 4 que andan aquí, que están arruinados os homens. Pero culpa de estaren arruinados teñenos eles, Porque se desde o primeiro momento que viñeron cupos, se se lle puxeron os cupos a todo o mundo como pide la hora, este problema non o viría, porque andarían collendo xurelos e andarían collendo sardinhas. Que apuntou que nunca é tarde para dar este paso de establecer os cupos para regular e coidar o caladoiro.